explico-vos un pouco como é un plan xeral. Un plan xeral ten esencialmente tres fases. Unha da aprobación inicial en comisión, fais unha exposición pública do proxecto, preséntanse alegacións, despois sobre esas alegacións presentadas fais unha aprobación provisional e logo o a Xunta, que é o máximo órgano de decisión neste capítulo, toma a decisión definitiva. Este plan xeral iniciouse no ano 2009, fixouse a correspondente etapa de presentación de alegacións, e agora, o que se fixo en agosto, a principios de agosto, foi a aprobación provisional. O goberno do PP no Concello, aproveitando precisamente o mes de agosto, un mes en que ni siquiera os representantes dos outros organizacións políticas estaban todas presentes no Concello, en concreto Esquerda Unida non tiña representación porque anunciara ademais publicamente que ese día non podía ir, e o máximo representante do Bloque tampouco estaba por labores propias do seu traballo, pois aproveitou esa circunstancia, xa digo, primeiro porque era agosto e estaba unha gran parte da cidadanía de vacacións, e por outro lado, aproveitando estas faltas de asistencia destes representantes, aprobou, ca súa maioría absoluta, iso tamén lle permite a súa maioría absoluta, aprobou o que é o proxecto parcial, o sea, a aprobación parcial do proxecto de plan xeral de ordenación municipal, que agora está en mans da Xunta para decidir. O proxecto aprobado pois ten varios aspectos que son negativos para toda a cidade. Pois, por exemplo, recalifica 1.500.000 metros cuadrados para ser edificables. Eso por un lado. Despois, disminuye drásticamente a vivienda de protección oficial, favorecendo a de precio libre, e disminuye tamén enormemente o que é as zonas de zonas verdes para posibilitar máis edificación. Incrementa a volumetría e as alturas dos edificios, sobre todo en zonas moi determinantes, como poden ser a zona portuaria, onde se falaba incluso de vivendas de hasta 10 pisos, co cual meten aí unha pantalla visual absoluta para toda a cidade. Pero, xunto con eso, pois tamén legaliza ou legitima varios pelotazos, o que se chaman pelotazos urbanísticos, dos que o noso barrio non se escapa. O sea, son salientables o das Percebeiras, o das Rañas, e o noso na zona de da Torre, a Durmideiras e Santo Amaro, pois son tamén unhas das zonas máis perxudicadas por este novo plan de xeral de ordenación municipal. O que se fixo en agosto foi aprobar provisionalmente un plan xeral que é moi difuso, que lle dá pé ao Concello a facer despois plans especiais onde pode meter calqueira circunstancia que considere oportuno. Faise un plan xeral sui generis, onde non se establecen situacións definitivas, co cual despois concretanse en planes específicos que sabe Dios como van a sair. Eso por un lado. Despois, por outro lado, o que concerne, o que se refire ao noso barrio, o que fai é facer un arrasante. Non sei se coñecedes a rotonda que vais a Durmideiras. Fai un arrasante desde esa rotonda. Fai un arrasante desde esa rotonda e todo o que sea edificable máis abaixo desa arrasante pois é construíble. Entón, traslada para a zona de Santo Amaro o que son os aparcamentos, os aparcadoiros que hai agora debaixo da torre, tanto facendo en dúas plantas, unha en superficie e outra baixo coberta, e traslada tamén para ali o que é a caseta esa de información de turística, e ao mesmo tempo pois mete ali pois unha zona de ocio, comercios,
etc. Bares, restaurantes e o que despois lle vai apetecendo meter tamén. Eso por un lado. Crea tamén a pantalla tamén os veciños dun edificio, sobre todo, que se chama o edificio Freitaba, que lles ponen diante das narices esta construción, e por outro lado métenos na zona de Durmideira xa un edificio que, segundo o planeamento, vai a ter 5 plantas, onde van a ir 330 vivendas, e pois generando os problemas que pode generar, que generará pois un incremento poblacional do 40% con respecto aos que as vivendas que hai hoxe na zona. Agora mesmo salimos dunha reunión de veciños onde se comentou que agora mesmo hai 833 vivendas, con 330 máis, pois eso supón un alrededor dun 40% de incremento, tanto de poboación como de habitantes, de vehículos, de do que vai a ser pois auga, alcantarillado, etc. etc. Na nosa zona, como estamos nunha zona moi baixa, o alcantarillado pois faise mediante maquinaria que eleva pois as augas residuais desde abaixo hasta a zona de aquí do barrio. Non se sabe como esa circunstancia vai a quedar, e ao mesmo tempo pois seguimos tendo, en principio, aínda que supoño que eso será o máis fácil para o concello, unha única vía de acceso. A nosotros isto parecenos, primeiro, non entendemos como necesario este tipo de construcción, porque por varios motivos. Primeiro, porque estamos nunha zona protexida da torre. A torre ten unha zona de protección que abarca tanto a zona de Santo Amaro como a zona de Durmideiras. Segundo, porque o que é a nosa, o sea, o espacio que estaba determinado para construir está esgotado. Xa se no lugar onde vai a ir esta edificación, xa no plan inicial había un edificio que os propios constructores rexeitaron, e se cambiou distribuíu xa a volumetría no resto do que é a zona para absorber esa volumetría dese edificio, co cual agora mesmo estaba doblemente dañados, porque por unha parte absorbemos a volumetría do edificio e agora volvemos a colocar o edificio. E tamén para outra das cousas que nosotros le achacamos este plan é que no proceso que houve para plantear nese primeiro proceso do que falábamos, onde se presentaban as alegacións, o plan non se parecía en nada ao que agora se aprobou. Entón, a nosotros privousenos dese dereito legal a facer esas alegacións, porque no seu momento descoñecíamos que o Concello iba a traballar deste xeito, que iba a facer esta proposta. Co cual, primeiro, nosotros entendemos que hai que iniciar un novo proceso onde se nos permita facer esas alegacións que se teñan en conta. Frente a todo isto, o Concello que dice é que a súa razón principal é que, bueno, pois hai aí unha serie de señores propietarios das que son os que poseen o terreo na zona de Santo Amaro, que en principio estarían damnificados e que poderían a súa vez pedir ao Concello indemnizacións millonarias que repercutirían en toda a ciudadanía. Nosotros, polo que sabemos, polo que coñecemos da legislación, sabemos que eso non é así. Estes señores entendemos e sabemos que non teñen dereito a ninguna indemnización, porque así o determina a protección da propia Torre de Hércules. O estar ubicados e a zona estar delimitada por ese, polo que se chama zona buffer de protección da torre, aí é imposible edificar, e os señores, por moito propietarios que sean do terreo, pasa igual que a calquera veciño. Se están nunha zona onde non se pode edificar, os señores non poden pedir daños e perxuicios porque un plan pois determine que a zona onde
teñen eles o terreo, pois é non edificar. Neste caso, xa digo que nosotros, basándonos na legislación propia da Xunta, na LOUGA, e nos estudios que temos feitos por asesores legais e demais, sabemos que eso non é así, que se nos mentiu e que se mente a cidadanía con esta disculpa. O que quere o barrio, o que quere a zona e o que queremos desde o 15M é facer unha cidade para os cidadanos. Unha cidade onde se poida vivir e onde poidamos pois disfrutar e gozar dos espacios públicos, dos espacios libres e onde non se nos convirta pois en meros usufructuarios dun terreo, dunha vivienda, dun espacio de rúa, de calle asfaltada. Queremos zonas verdes, queremos espacios para vivir e unha cidade habitable. E iso é o que nos queren quitar da nosa zona, a parte do perigo que entraña para a propia Torre de Hércules que se conculque ese terreo, ese espacio protegido da propia Torre de Hércules. Por eso, no 15M, pues, acordamos pues, apoyarnos este Plan Xeral de Ordenación Municipal. Mañá, ás 11:30, Feijóo e o propio alcalde van a estar na inauguración do curso académico e convocamos a todos os veciños e cidadáns a que mañá expresen o seu descontento o señor Feijóo e o propio alcalde nese acto que temos convocado e que vos convocamos para facer este patente, este registramento. Como 15M xa vedes que temos algún cartaz xa impreso e por aí posto e as razóns que aducimos pois están expostas nos dípticos que vos repartimos, pero esencialmente son as que vos